11:30 da noite, 2 individuos correndo polo barrio con cuchillos, 6 patrullas da Policía Nacional, da local. Isto é unha locura. É o resumo apoiado en probas gráficas do último episodio dun serial dramático que os veciños da Sagrada Familia levan padecendo ano e medio. O epicentro desta situación insostible é este portal en cuxo baixo, aseguran, se trafica con droga. De aí derivan os atracos, as pelexas e o consumo a plena luz do día. Fixeron un par de redadas, levaron os detidos varias veces, pois son 2 irmáns que vivían aí, pero atopámonos con que baixan para a comisaría e a media hora, como que en día, están de volta. Esta señora que vive xusto no portal do lado e só accedeu a falar de costas, acabou por instalar unha cámara no interior do seu coche para intentar disuadilos que forzan a porta para roubar o que atopan. Nin así conseguiu evitalo. O seu é un dos testemuños máis resignados. Non poden hacer nada. Depois de ano e medio con estes veciños, codo con codo, mandando información, mandando cousas ao Concello, ás autoridades, á Seguridade Ciudadana, a todos os lados, bueno, pois nos vemos realmente que non houve un final, digamos, grato para ningún. E son moitos tamén os que pensan que esta espiral de tensión pode ter consecuencias fatais. Non sabemos como vamos responder se tocan a un dos nosos fillos. Eu, como nai, non sei como respondería. Fagan algo xa dunha vez. Está claro que non podemos seguir así.